determinarase finalmente cales foron as causas dese lamentable sinistro, pero sen dúbida, e sempre facemos incidencia, queremos insistir nisto, cando chove moito, aínda que a calzada marque 70 km/h, 90 ou que sexa, temos que baixar a velocidade porque a reacción dos nosos vehículos non é a mesma. Fixadevos, porque con choiva aumenta un 70% a probabilidade de sufrir un sinistro. De feito, os días de choiva aumentan os sinistros, os accidentes, un 7,4%. E queremos poñer un exemplo para que vexades como reaccionan os coches cando a calzada está completamente mollada. A diferenza entre frear a 90 km entre asfalto seco e mollado. Precisamos 32 metros máis, que é moita cantidade de metro rocío para que o noso coche pare definitivamente. E a capacidade de reacción tamén é distinta, e por eso a Garda Civil pídenos directamente que fagamos un chamamento á prudencia sobre todo en días nos que chove e fai vento, porque por suposto os condutores temos que levar moitísimo máis tino o volante, poñer os 5 sentidos e andar atentos ao asfalto, porque mirade imaxes como esta é que case non vemos, non? A choiva reduce moitísimo a visibilidade. Por eso nos hoxe quixemos pedirlle consellos a Luís, que é un profesor de autoescola, un colaborador daqui do Hora Galega, e nos dá moitos consellos que temos que ter máis que en conta. Por exemplo, antes de sair da casa, sempre revisar que os neumáticos estén ben. Pero, ollo, tamén temos que revisar que a calefacción do coche funcione correctamente, porque é o que nos vai facer desempañar os cristais nestes días de treboada. Cando empeza a chover, cando caen as primeiras gotas, formase unha pequena película no pavimento que pode ser moi deslizante. É moi importante o mantemento do vehículo. Sobre todo, cando hai un aviso de temporal como temos estes días, revisar moitos neumáticos, que estén en bo estado. Tamén revisar o estado da calefacción do vehículo que este correctamente tamén, para poder desempañar o cristal. E se falamos, por exemplo, de conducir en autopista ou conducir por carretera convencional, se temos a opción de decidir, que é máis seguro? Home, máis seguro sempre son as vías de único sentido como autovía autopista, porque tes carriles solo nun sentido e unha mediana e despois carriles do outro lado, porque as carreteras convencionales poden ser moito máis perigosas que as autovías ou autoestradas. Nesa autopista podémonos atopar, por exemplo, con grandes balsas de auga. Claro, en ese momento, que facemos? Claro, eso é un perigo que chamamos aquaplaning, non? Non podemos manter o control da dirección do vehículo, entonces, o vehículo planea sobre o charco de auga, a bolsa de auga. E, por exemplo, algo que a mí me preocupa é que estes días o estamos vivindo, o vento. Chegan as borrascas, chegan os ventos cada vez máis fortes, ventos de ata 100 km/h. Que recomendación me podes dar aí? Pois tamén un pouco agarrar o volante con firmeza, evitar velocidades elevadas tamén e, sobre todo, ter cuidado cando facemos adiantamentos ou a vehículos voluminosos que poden facer efecto pantalla, non? Que poden frear ese vento que no momento que estamos rematando o adiantamento nos levan hacia a esquerda. Impactante o ocorrido onte nas Neves. Un mozo de 20 anos foi detido por presuntamente matar a súa nai cun coitelo ás portas da súa casa e despois el autoinfrixirse, facerse feridas con ese coitelo. El vivía ca súa avoa de 81 anos que estaba na casa e tamén cun irmán maior que neses intres non estaba no domicilio.